mamás, quen subiu a pereira a comer peras? O que veis? Ah! Pois mirade que cousa. Saben moito mellor na árbore que abaixo. E iso foi, según o que me contou a miña avoa, o que máis lle gustaba facer a un neno da miña aldea, que lle chamaban Pedriño. Pedriño encantáballe subir a pereira a comer peras. E un día, non sabedes o que lle pasou. Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Oh! Hola! Unha lola, te la catola, teño que ir a escola. Unha lola, te la catola. Oh! Mira pa aí! Que peras tan ricas! Non, que teño que ir a escola, Unha lola, te la catola. A que deben estar riquísimas, Non, que teño que ir a escola, xa o día a miña nai. Vamos alá.